dá igual que o intenten solucionar agora con convocatorias express ou chamadas ou contestacións seguramente, de última hora dicindo que non nos preocupemos. Bueno, eu creo que temos que estar preocupados como comunidade autónoma responsable que somos. Esta non é forma de traballar. Nós creo que debemos de enviar directamente a propia Dirección Xeral as propostas que temos na Comunidade Autónoma de Galicia. Que sepan ou que saiban que a Xunta é quen de xestionar os fondos, como levamos demostrando moitos anos, que sabemos xestionar os fondos europeos, que os invertimos naqueles obxectivos que buscan eses fondos e que nunca nos pasamos de prazo. A competencia é única e exclusivamente do Estado membro. Que facemos as comunidades autónomas se o Estado membro é neglixente ou simplemente non realiza o seu traballo? Quedámonos de brazos cruzados, non facemos absolutamente nada? A Xunta de Galicia non actúa así e, polo tanto, ten que buscar recursos. E dentro dos recursos temos que decir á Comisión Europea que o problema non é noso. Primeiro, temos que denuncialo públicamente. Segundo, temos que pedir responsabilidades. E terceiro, este goberno ten que actuar. E o xeito de actuar é máxima transparencia, chamar ás portas da Comisión e decirlles nós estamos aquí dispostos a colaborar e, ademais, reiterámoslles si non funciona un Estado, temos que ter cancha ás rexións, ás comunidades autónomas.